Primeiro día da feira de Nadal aquí na Praza García Barbón de Verín. Primeira hora desta feira tamén na que xa vimos a decenas de veciños paseando por aquí e facéndose con algúns de todos estes produtos que poden atopar aquí en aproximadamente 15 postos que están ao longo de toda esta praza que vai estar aberta ata as 10 da noite de hoxe, non? Manuel Lorenzo, concelleiro de Feiras. Durante o día 4, 5, 6, 7 e 8, os 5 estes días, estará aberto en horario interrompido desde as 12 da mañá ás 10 da noite, para que todo o que queira poida pasear, ver e comprar. Hai diversidade de postos, hai de comida, hai de artesanos, hai de todo, produtos de variedade, onde todos son moi preciosos, moitos feitos á man, por eles propios mesmos, e todo moi ben. Feitos con moito cariño, ademais poden atopar tamén, como non podería ser de outro xeito, adornos navideños, para a casa, para o árbol, para o que vostedes queiran. Unha feira no que ademais se pon en valor, non digamos, o comercio local, porque a maioría de postos son daqui da comarca, non? Sí, cando se fai, se invita a todos normalmente, a todos os de aquí locales e da comarca, e teñen prioridade para, se queren acceder a unha jaima desta durante estes días, eles son os primeiros. Despois, se non son cobertos as plazas, pois se expande a outros de ámbito provincial. Canta xente se espera que veña por aquí a coñecer esta feira? Se que hai un número estimado. Bueno, espero que o tempo choveu moito de noite, pero agora por o día está bo día, vese que hai afluencia da xente, e penso que vai transcurrir bastante xente. Esperemos que non unha aglomeración que sature isto, pero bueno, teremos tamén medidas para que, en caso de que faga falta, pues restringir un pouco a xente na zona. Estarán os de Protección Civil en horas puntas para que eles poidan colaborar á organización. Xa vemos a maioría das casetas abertas, pero o certo é que hai aquí dúas que están pechadas, non sei se que faltan os postos ou se que van chegar máis tarde. Estas están para un vai a chegar mañá e outro pois vai a ser para a ludoteca. E a ludoteca vai estar aberta o luns de 12 a 2 e de 4 a 8, lunes, martes e mércoles, onde os pequenos haberá varias actividades que van a facer cousas de Nadal, e bueno, vai estar bastante completa. Os cativos son un público importante desta feira de Nadal, a que, por certo, viñeron inaugurar, non de xeito oficial, pero si estiveron aquí parte da Corporación Municipal. Aquí temos tamén a Rosario Rodríguez, concelleira de Persoal. Moi bons días. Hola, bons días a todos. Bueno, gracias por estar tamén en directo con nos no Diario de Támega. Non sei se vos apetece vir con nos dar un tour por esta feira, visitar algúns dos postos que están por aquí. Imos visitar xusto o primeiro que temos aquí é o do Centro de Día Solleira. Ímolo coñecer un poquinho máis, porque ademais ten unha decoración preciosa, como poden ver. Ten variedade de produtos e todos feitos a man polas traballadoras, a directora Chelo Ferreiro e tamén os usuarios, non? Os que máis traballaron foron os usuarios, sin ninguna dúbida. A verdade que sí. Aquí que podemos mira, obter aquí neste posto. Estamos aquí, de algún xeito, dándolle a coñecer a xente da importancia que teñen os centros de día, do moito que se traballa neles, da importancia que ten que esas mentes estén cognitivamente sempre facendo algo, e aquí temos a mostra. Temos chaveiros, estrelliñas de adorno, temos doces, e todo feito por iles. Fixeron unha variedade de xabóns con diferentes esencias, e a verdade é que todo moi bonito e ademais por unha boa causa, porque vemos aquí, non sei se o compañeiro Iván pode ensinar o propósito. O propósito é que todo o que se recaude sexa donado a Proanimales Verín. Coidamos que é unha causa maravillosa, de algún xeito apoiar os nosos animaliños que a veces están tan desamparados, e iso, que todo o mundo saiba que todo o que se recaude nas ventas de Solleira, o Centro de Día de Maiores de Verín, vai ir donado a Proanimales Verín. Bueno, aproveitamos hoxe aquí porque a feira vai durar ata o vindeiro día 8 e o día 6 temos actividade especial en Solleira, non? O día 6, entre as 10 da mañá e a 1 do mediodía, vamos a ter unha xornada de portas abertas. A nosa intención con esta xornada é invitar a toda a xente da ZOA que veña a conocer por dentro o que é Solleira, o Centro de Día de Maiores, que coñezan as súas instalacións, que se poidan informar de todo o que ofertamos,
e que nos den pois, a oportunidade de explicarlles a importancia que ten un centro de día para os nosos maiores. Ademais, cun agasallo, non? Por aí algo rico para comer. Vamos a preparar un chocolate quentiño con bica para todos os que nos veñan a visitar o luns entre as 10 e a 1 do mediodía ali ao centro de día. Ali teremos as portas abertas para todos. Bueno, nos imos ir seguro, Iván e eu, a comer ese chocolate. Estades invitados sin lugar a dúbidas. Moitas gracias, Chelo. Moita sorte con este posto, moito éxito nas vendas que van todos os beneficios, recordamos, destinados á protectora Pro Animales Verín. Imos continuar o tour por outros postos, acompáñannos pois os membros que quedan aquí da Corporación Municipal. Como lles comentábamos, hai postos de todo tipo, non? De alimentación, de decoración, hai artesanía feita a man, decoración navideña, pero tamén hai lugar para todos aqueles que queiran encher a barriguinha. Imos estar nuns momentos aquí con Manoli do Bar a Merced que nos vai preparar, ou polo menos ensinar que está preparando cousas ricas, pero polo momento non sei se Manuel pode seguir falando con nós, creo que sí, que xa o podemos ter outra vez con nós. Imos recordar tamén a importancia que ten nesta feira a música, porque ides poñer en valor a música de grupos locais, non? Sí, vai ser todo animar a feira esta a través de grupos de aquí locales do Concello, non? Desde vai a ser Nova Era, vai a estar a Coral, vai estar tamén varias actividades que vai a grupos que van de aquí que van a participar ao longo destes días. Cada tarde, non? Cada tarde vai estar un deles aquí amenizando esta feira. Hoxe, por certo, quenda de Victoria Pérez e de David Rodríguez Ribada en dúo que van a actuar aquí na entrada, xusto ao lado da bola decorativa de Nadal. Moi bons días, Manoli, como estás? Imos parar aquí contigo porque tes un montón de cousas ricas e ademais xa vas preparada para a época, non? Sí, para a feira do Nadal. Que podemos comer aquí no teu posto? Pois aquí podendes comer chocolate, churros, castañas asadas, chourizos, bocadillo de chourizo ou salchicha alemana como foi na festa da cerveza. Así que produtos típicos de Nadal. Bueno, todo moi rico. Espero que non sí. sei se sano, pero todos os que queiran comer aquí nesta feira de Nadal poden facelo aquí con Manoli e non sei como se chama o acompañante. Miguel. Pois con Manoli e Miguel, cousas ricas, chourizo, bica, churros, castañas asadas que non poden faltar na época. Moitas gracias, Manoli, por estar con nós aquí. Moito éxito nesta feira de Nadal durante estes 4 días. Continuamos o tour, porque hai moitas cousas que ensinarlles por aquí, como poden ver, pois diferentes temáticas destes postos de Nadal. Teñen textil, mel, e todos os postos son, a maioría deles, proveñen da nosa comarca, da Vila de Verín e tamén doutras localidades cercanas. Imos facer unha parada aquí, neste posto de cerámica de Rosa María. Moi bons días, Rosa María, que te vexo aí traballando. Pois sí, estamos sempre traballando, ten que ser así, hai que traballar. Bueno, dixeronme que noutras ocasións o teu posto tivera moito éxito e incluso te tiveras que retirar, non? Uns días antes. Sí, porque, vamos a ver, é que se me acabou o material, a materia prima acabouse. Eso é unha boa noticia, esperas que nesta edición tamén sexa igual? Sí, espero porque, vamos a ver, eu sempre fago pezas únicas. Entón, nunca sei o que vou facer, coloco barro, que é barro das tellas e dos ladrillos, e empezo a traballar e o que me vai salindo. Entón, pois sempre son pezas únicas e a xente pois aprecia ese traballo. Eso está claro, porque se agota é porque o aprecia, non? Creo que sí. Bueno, Rosa María, moitas gracias por participar con nós, moita sorte durante estes días e moito éxito. Moitas gracias. A ti. Agora que vexo, ensínanos Iván a todos os que están vendo este vídeo en directo, un Papá Noel moi bailongo. Manuel, tamén imos ter a visita para todos os cativos, tanto do apalpador como de Papá Noel, non estes días. Sí, hoxe, a partir das 5 da tarde, estará connosco visitando a feira, e máis para que os nenos que queiran poidan facerse unha foto, pois estará o apalpador. E mañá, día 5, a partir das 5 da tarde, tamén estará toda a tarde por aquí o Papá Noel, onde poden entregarlle a carta aos nenos e nenas de aquí do Concello, poden entregar as cartas ao Papá Noel. Ainda teñen tempo, non? Para que lles traia todos os seus desexos. Sí, eu penso que se portaron ben, algo lle dará a todos. Habrá regalos para todos. Temos
Temos pero aquí ao lado se deste... repartirá caramelos tamén para todos os asistentes e bueno, que Bueno, non sei se este é o verdadeiro apalpador ou non, pero temos aí a Gerardo Seoane ocupando o seu trono, A ver, Gerardo, isto é unha novidade aquí, non? Isto é un chiste, pero bueno, se hai que apalpar, se apalpa. A quen queres apalpar, Gerardo? Mira que te está vendo moita xente. Estamos de festa de Navidad. Veña. Venga, pues nada, seguimos a festa de Navidad aquí nesta feira. Está con humor hoxe o alcalde, E bueno, e por último, imos ensinar outro dos postos, quizáis un dos máis especiais, que é o dos nenos do CEIP Princesa de España. Claro, hasta o fin de semana Un dos seus mestres, José Manuel, xa está aquí con nós, moi bons días. Hola, bons días. Bueno, que nos podemos atopar neste posto, que ademais é moi bonito, é moi natalicio, Bueno, o que vos podedes atopar son detalliños feitos por os nenos nas horas de plástica e que despois, ademais de para colaborar co Concello na Feira de Nadal, que é algo que levamos facendo desde o primeiro ano que se fixo, pois eles recaudan algo para as excursións. A donde queren ir? Pois este ano non cho podo asegurar porque tal como está o panorama, a cuestión é se podremos ir a algún sitio. Bueno, esperamos que sí, aínda que os casos están un pouco Claro. a alza, non sei se os dous membros da Corporación Municipal que temos aquí teñen un pouco de preocupación por esa subida de casos, o que o único que pedimos precaución para todos os que veñan, non, Rosario? Exactamente, vemos que ahora con esta nueva ola que se nos acercó ya, pues por lo menos pedir a todos esa precaución. Y como ya dijo ayer el alcalde, pues es una feria que no se estima que sea multitudinaria y la gente ya estamos concienciados todos en que las medidas tienen que seguir y la precaución tiene que seguir existiendo entre nosotros. Pois que así sexa, nos ímonos xa, imos lle deixar unhas últimas imaxes desta feira de Nadal. Por certo, hai un día espectacular para poder desfrutar desta feira de Nadal, que recorden, vai estar situada aquí na Praza García Barbón durante estes vindeiros 4 días, 5, 6, 7 e 8 de decembro, en horario de 12 da mañá a 10 da noite. Adeus a todos, pasade por aquí.